Senta aí para a foto, se queres. Digo, senta aí para a foto, se queres. Comezamos a segunda sesión desta xuntanza de museos locais. Hoxe temos a un grande. Ao meu lado está Xosé Carlos Sierra, que é un dos membros históricos do padroado desta casa. Foi vocal da nosa xunta reitora entre 1997 e 2005 e ata a día de hoxe, aínda que non sigue sendo vocal da xunta reitora, está aí sempre que nos fai falta e, sobre todo, axúdanos a pensar. Foi un dos redactores do noso plan museolóxico e, como facultativo de museos, foi responsable da remodelación e apertura do Museo das Peregrinacións en Santiago. Logo fíxose cargo da remodelación integral e dirixiu o Museo Etnolóxico de Ribadavia e estuvo no grupo fundador do Consello Galego de Museos, é dicir, que non é esta casa solo quen lle debe, sino moitas máis. Pero, ademais de iso, tivo unha actividade pública moi importante. Foi subdirector xeral de Museos e Patrimonio Histórico e Documental da Xunta de Galicia, delegado da Consellería de Cultura en Ourense e secretario xeral de Cultura. Este tipo de responsabilidades seguro que lle fixeron acercarse non só ás súas casas, sino ás casas de moitos de nós en todos os sitios do país. Sin ser convidado. Sin ser convidado, anda. Con todos vós, Xosé Carlos Sierra, eu me incorporo xa aí para escoitarte. Bueno, moitas gracias. Moitas gracias, Presidenta, polas túas palabras e gracias á organización conxunta entre o Museo do Pobo Galego, o Consello Galego de Museos e o Consello da Cultura Galega deste encontro de museos locais que evidentemente é un encontro necesario, pero que evidentemente reclamaría moitas máis encontros, moitos máis espacios de coloquio, reflexión e debate para, digamos, primeiro visualizar unha realidade moi complexa, unha realidade amplia e complexa, e logo para examinar as experiencias moi diversas, moi diferentes entre sí, e, finalmente, para facermonos as preguntas, que a veces pensamos que hai que darlle respostas a todo, pero primeiro hai que facerse preguntas. Facermonos as preguntas necesarias para despois atopar, se non respostas, si camiños, carreiros que nos permitan continuar a andaina desa realidade empírica, experimental, sabedraña, secular, que é o museo, neste caso, os museos que se asentan na proximidade. Se cabe, a idea, a noción que podíamos ligar máis ao concepto de museo local que, como se dixo precisamente onte, por parte dos dous relatores que me precederon, pero tamén polos intervenientes nas mesas redondas e nos debates, evidentemente o concepto de localidade como concepto de comunidade son conceptos sometidos a continua revisión. Precisamente eu recomendo sempre a lectura de dous traballos dun historiador barra antropólogo galego enormemente lúcido, polo menos para min, que se chama José María Cardesín, que ten moitos traballos, pero ten dous traballos moi interesantes, que un se chama A miseria da teroia e outro que se chama O mito da comunidade campesiña, que son dous traballos enormemente interesantes onde nos abre os ollos sobre este problema. Ben, eu quixera, aparte de facer algúns comentarios concretos, un pouco centrar o problema
de algo que xa está estudiado sumariamente, que está de alguna maneira analizado, ainda que non todas as análisis son concluintes, por tanto, se poden revisar sempre, pero sí que está basicamente coñecido que é, digamos, o da figura do museo, da institución museística neste país, en Galicia, e polo tanto, ter unha certa perspectiva histórica desta realidade cultural chamada museo, que explica, cando nos decatamos dese debir, dese proceso, moitas das realidades complexas, das carencias, das eivas, das eficiencias e das necesidades que moitas veces non somos quen de atallar e de corrixir debida e doadamente. O Museo en Galicia é unha institución que eu falo con esta expresión un pouco provocadora, que ten un pecado orixinal, por decirlo de alguma maneira, que como institución ten unha incorporación moi serodia, moi tardía, á sociedade galega, feita a excepción, ou as excepcións de casos moi concretos. E hasta o ano 1970, poñendo, sempre buscando unha referencia que pode ser útil, todas as referencias cronolóxicas son sempre discutibles en canto a análisis cualitativos, pero, bueno, é unha referencia que axuda. Alrededor do ano 1970, cando en toda Europa se está a revisar a figura de museo, cando emerxen en Francia primeiro coa reconversión industrial, porque dai nacen a figura do que se chama o ecomuseo, a raíz da crise enerxética e do petróleo, alrededor do ano 1970, xurde a figura do ecomuseo como concepto moi abstracto, porque son moitas fórmulas, experiencias e visións que se lle dan a este esquema. Aquí, na Península Ibérica particularmente, en España en particular e en Galicia todavía máis en particular, a figura de museo é unha figura moi singular e moi minoritaria. Realmente, a excepción dos museos provinciais de titularidade estatal e de algúns museos de algunhas vilas, o Museo das Mariñas de Betanzos, do que tivemos unha intervención que é anterior a esta data, o Museo Castrelos de Vigo, arqueolóxico e de arte, un museo de pintura e de artes de Ferrol malfadado na súa propia secuencia evolutiva, e algunhas outras cousas máis. Realmente, os museos de Belas Artes da Coruña, o arqueolóxico de San Antón en Coruña tamén, o provincial de Lugo, o provincial de Pontevedra e o provincial de Ourense, realmente, basicamente, ocupaban, digamos, fundamentalmente o espacio museístico de Galicia. E non é hasta 1970 que xurde como acompañamento a un proceso de reivindicación da identidade ou das identidades deste país, aproveitando o debalo e a crise do réximen dictatorial do xeneral Franco e tamén o seu propio debalo biolóxico e personal, que xurden, digamos, tímidos, pero moi activos, procesos de musealización que basicamente están centrados nas casas museo, en 3 casas museo fundamentalmente, a de Rosalía, a da Pardo Bazán e a do Otero Pedrallo, ligados ademais a figuras emblemáticas do galeguismo histórico, polo tanto, unha referencia é a identidade
vinculada a referentes intelectuais da propia construción da idea de Galicia no século XX, e outros poucos casos, entre eles esta casa, o Museo do Pobo Galego, ligados a outra identidade que é a identidade colectiva, da realidade subalterna do país, pero unha realidade subalterna idealizada, por canto que o campesiñado foi concebido polo galeguismo histórico como o representante, como suxeito histórico de Galicia, da súa identidade característica, pois ben, ese é o Museo do Pobo Galego. E é unha experiencia enormemente interesante, que ainda había que debullar un pouco máis. Eu estou nesa idea de facer unha revisión polo miúdo da experiencia de creación do Museo Liste de Oseira, que foi, digamos, a primeira experiencia museística no campo da etnografía rural. Eu prefiro falar sempre de etnografía rural, porque, como tamén se dixo onte, a etnografía, antes que nada, é unha mirada metodolóxica e epistemolóxica que se pode aplicar a todos os espacios. É dicir, a etnografía urbana, a etnografía operaria, onde se falaba, que se puña o exemplo de Teis en Vigo, que además que dispón dun estudio moi interesante dunha nova antropóloga que nos deixou hai anos, madrileña, pero afincada neste país, chamada Beatriz Ruiz, que fixo un traballo extraordinario sobre as mulleres retornadas do barrio de Teis en Vigo, asociado a un mundo industrial xa. Pois ben, esas experiencias, digamos, son as que van configurando eses dous vectores do museo articuladas a unha idea de identidade. A de grandes referentes, que despois nas casas museos dirían outras figuras xa con creación de iniciativas moito máis tardías, como a Casa do Museo de Curros en Celanova, que temos aquí a súa directora, o de Uxío Novoneira, o de Manuel María, nas provincias de Lugo, e outras experiencias posteriores, e, lóxicamente, despois tamén no mundo da museografía, chamada etnográfica ou concebida como etnográfica, ligada ao mundo local, ao mundo da proximidade. Temos xa un feixe de experiencias que arrincan prácticamente a totalidade da década dos 80 e despois, nos anos 90, eso se amplía hasta a aparecer, digamos, un fenómeno de museofilia, como decía onte Fátima Braña, o que os franceses xa denominaron xa daquela, con unha expresión moi expresiva, l'envie de musée, é dicir, a envexa do museo, a necesidade de ter un museo para legitimarse. E xa, como iso acontece en período democrático, cando España entra na Unión Europea, moitos xestores públicos, moitos alcaldes, tamén asociacións culturais, digamos, síntense chamados a recuperar esa identidade colectiva representada no suxeito histórico da comunidade campesiña e empezan a florecer museos de moi diferente caste e tipoloxía, pero que moitos deles con historias moi solventes. Aquí temos entre nós o caso do Museo de Melide, de Fonsagrada, o Museo Escolar etnográfico despois da Capela, unha experiencia extraordinaria en este país, que tamén temos aquí un dos seus fundamentais promotores, e que, ademais, foi a primeira experiencia de traballo en comunidade para construir un museo, pero coa comunidade escolar, co cual eso foi algo extraordinariamente inédito, como tamén os de Melide e Fonsagrada operaron sempre, e aínda o seguen a facer, coa comunidade da súa contorna. Pois ben, isto é importante que
que cando falemos dos museos locais, de todos os que están traballando e estamos ligados a experiencias desa experiencia museística de alguna ou de outra maneira, coñezamos un pouco o proceso histórico, porque esta tardía incorporación da figura do museo a nosa paisaxe sociocultural explica moitas cousas da realidade presente. Realmente, salvo as experiencias anteriores, temos hasta un museo centenario, como é o Museo Arqueolóxico de Ourense, que é o decano dos museos en Galicia, que nace a raíz do Museo de Pinturas da Comisión Provincial de Monumentos no século XIX e que despois se transforma xa no século XX nun museo arqueolóxico, basicamente. O temos o caso do Museo de Pontevedra, que nace a raíz da actividade dun grupo de persoas vinculadas a unha figura que se chamaba Don Gasto San Pedro, que crean a Comisión Arqueolóxica de Pontevedra, e dai nace o museo posterior que toma corpo real no ano 27, prácticamente vai cumplir o centenario en pouco tempo. Pero esas son as excepcións. Hai todo un debate no que participan os intelectuais da época, Maciñeira, Viñamil e Castro, despois Risco, Bouzabrei, etc., digamos, nas reivindicacións e reclamacións de musealizacións ou experiencias moi interesantes, que había que darlles unha volta, entendelo, para a concepción de museo etnográfico barra outras cousas, que sería que na exposición de 1999 de aquí de Santiago de Compostela se lle prestou por primeira vez unha atención especial á industrialización. Agora que estamos todos un pouco sorprendidos, por utilizar unha expresión irónica, da falta de interese polo patrimonio industrial en Galicia, pois evidentemente vemos que non, que hubo esa concepción. Se hubo esa concepción é porque a identidade galega tamén vai ligada á industrialización, non soamente eso. E incluso hai unha manobra terminolóxica moi curiosa, e é que a moitos do que chamamos os enxeños rurais vinculadas á actividade agrogandeira, como os muiños, como as pequenas centrais eléctricas que se montaron, o proceso de electrificación dos muiños, moi interesante, toda esa trama, pois, de alguna forma, permitían lecturas históricas e antropolóxicas dese tipo de industrias rurais desde o concepto mixto de patrimonio industrial e patrimonio etnográfico, ou, mellor dito, desde unha mirada etnográfica ou antropolóxica ao patrimonio industrial. E ese é un tema que tamén convídanos á reflexión. Despois, hai tamén un contrapunto curioso que cito aquí, que é o Museo Carlos Maside de Sada, enormemente interesante e que convídanos tamén a unha reflexión, que é como tamén nestes anos, na década dos 70, digamos, a identidade se vencella a creación plástica, a creación artística, digamos, das vanguardas, neste caso galegas, e non é casualidade que os promotores do Museo Carlos Maside sean a figura, a extraordinaria figura de Luis Seoane, e outra a de Isaac Díaz Pardo como elemento máis activador, promotor e comercializador, por decirlo de alguna maneira, dese proceso. Pero, evidentemente, o Museo Carlos Maside, ahora, lamentablemente, digamos, en total abandono por parte dos responsables actuais do complexo industrial de Sargadelos, algo no que a Administración Autónoma debía intervir seriamente, pois ese, o Museo Carlos Maside é, digamos, como se poden construir
un análisis, unha dialéctica de identidade a través das creacións plásticas. E, evidentemente, aí está ese xérmolo interesante. Despois, do que acabo de decir é que todos esos museos, é dicir, a identificación do patrimonio etnográfico como un patrimonio exclusivamente rural procede de un proceso de segmentación de patrimonios, de división de patrimonios, nos cuales, digamos, por herdanza da alta cultura burguesa da que somos todos herdeiros, ese patrimonio etnográfico digamos, forma un conxunto do que poderíamos chamar o patrimonio subalterno, os patrimonios menores, que tamén se fala moito desto, donde está o patrimonio etnográfico, pero tamén estaría o patrimonio industrial, sobre todo se somos capaces de cruzar o mundo da produción da produción artesanal, da produción manufactureira, da produción industrial, con un concepto moito máis global, moito máis holístico do que o patrimonio etnográfico, ou, insisto, do patrimonio mirado por parte do ollo etnográfico e por parte da antropoloxía e tamén da historia. Entón, en ese sentido, eso é algo que é importante plantexalo así. Entón, evidentemente, digo, este proceso de significación, verdadeira manobra simbólica, impediu a articulación dialéctica dos enseños rurais, que son auténticos representantes para construir unha xenealoxía, unha liñaxe entre manufactura e industria. Teñamos en conta que na Ilustración francesa, digamos, a enciclopedia francesa é, digamos, donde se bota unha mirada enormemente complexa ao mundo da produción manufactureira e artesanal daquel momento. Por tanto, faise unha lectura que moitas veces, en algúns casos sí, sería injusto dicir o contrario, non foi debidamente reflexionada por parte da museoloxía antropolóxica. En outros casos, reitero, sí. Pero é un elemento moi interesante, digamos, darlle esa visión. Entón, as museoloxías etnográficas en Galicia non son o resultado de eivas históricamente sufridas por este colapso interpretativo ou hermenéutico, senón que cumpría un debate máis prolongado sobre estas cuestións. Despois, para rematar xa, de comentar que estes días o que nos convoca aquí basicamente é debatir a problemática dos museos locais, dos museos de proximidade, inda que tamén os museos da cidade poden convertirse en museos de proximidade se traballan adecuadamente cos vecindarios, coas asociacións, cos colectivos da propia cidade. Digamos, hai que, digamos, falar da intelección do museo, da súa motivación, de que colección parte e como construye unha colección, da disponibilidade desa colección, depois como o museo traza a súa mensaxe presentando e representando aqueles obxectos como coartadas para facer un encuadre museolóxico complexo. Entonces, a museografía, que en última instancia non é máis que unha representación, é un campo de reflexión e de acción performativa sobre o patrimonio cultural. Eso que é a museoloxía fundamentalmente. E entonces, en ese sentido, pois, convén, digamos, ver as tramas narrativas. Nos museos locais, evidentemente, convén que se produzca esa reflexión. Pero esta reflexión sobre os museos locais precisarían, digamos, da asistencia das administracións con competencias en materia de patrimonio cultural. Aí, non solamente no tema económico, está a responsabilidade das administracións maiores, central e autonómica neste caso, digamos, producindo campos, accións e corpos de axuda e de asesoría aos museos de proximidade, museos locais, para que produzan unha acción museística
ligada a seus propios territorios, pero asistidas dunha concepción, digamos, suficientemente rica, en base a todo o que a literatura museística actual ofrece e proporciona, que son, basicamente, cadros de experiencias e miradas reflexivas, miradas de reflexión. Eu, para rematar, lería un pouco isto para que quede máis concreto o que trato de decir. Precisamos en Galicia programas articulados sobre a conservación dos bens culturais musealizados ou musealizables. Estes programas exixirían encadear as propostas musealizadoras saídas do ámbito local cun plan estratégico debidamente artellado entre a administración competente en materia de patrimonio cultural e as administracións locais e os grupos e asociacións culturais vinculadas a estas experiencias museísticas. O crecemento cualitativamente inédito na historia contemporánea de Galicia da creación de museos e coleccións visitables ou museísticas, como chaman agora, desbordou as previsións dos departamentos de cultura da administración autonómica, configurando un mapa museal invertebrado e anárquico. Moitos destes centros rematan pechando ou disolvendo de maneira limitada, descontinua ou desorientada os fins que tanto o Consello Internacional de Museos como a legislación aplicable, eso sí, legislar e facer decretos, a eso están atentos e preocupados, pero non é iso que trato de transmitir. Como o caso da legislación aplicable, coidan indisociables para todo o que é facer museístico. É dicir, o que hai que facer é, digamos, establecer un diálogo cos museos locais, museos de comunidades, entre as administracións capacitadas para asistilos, e cando falamos de asistir, falamos de un marco económico, o amparo sociopolítico e tamén a asesoría, o apoio, o amparo científico-técnico para que podan conducir a seus itinerarios. Moitos museos, moitos dos que están aquí convidados a estas mesas redondas, fixeron eso xa pola súa conta e fixérono francamente ben e de forma moi interesante, pero evidentemente hoxe o mapa, aquí estamos varias persoas que temos traballado no tema dos museos. De entrada temos este traballo do amigo Felipe Arias, que casi conjuntamente con outro de Paco Fariña, do ano 75, as primeiras publicacións museolóxicas en Galicia, esta é do ano 87. Pois ben, moitos que estamos aquí temos feito achegas ou aproximacións, incluso con intentos de cálculos de cantas experiencias de musealización se produciron en Galicia nestes 40 e tantos anos. Pero é moi difícil porque probablemente o censo oficial da Xunta de Galicia non dá hoxe previsto nin contemplado probablemente nin siquiera pouco máis dun tercio ou do 40% da realidade existente. Por tanto, ese mundo hai que achegarse a él e eso. E tamén hai outra cousa fundamental para a acción dos propios museos é a implantación na mentalidade dos xestores destes museos, particularmente dos que teñen unha experiencia máis creativa, máis crítica e máis lúcida, tamén de establecer sinerxias con outras experiencias xeográficamente próximas para establecer accións conxuntas. E en ese sentido, esta casa foi recoñecida no seu día como centro sintetizador pola normativa autonómica, pero non vale con que se poña iso nun papel. Hai que, lóxicamente, habilitar recursos de todo tipo para que, evidentemente, iso poda incidir sobre a realidade e que a realidade intangible, ahora que se fala tanto de patrimonio material e de intangibilidade, moitas veces, sin ter moi claro a que nos referimos, sea unha tangibilidade, un elemento de concreción que nos permita establecer un avance na propia acción que os museos
que denominamos, para entendérmonos, locais, podan desenvolver, pero tamén en contacto con outros museos que nos estén concernidos por esa categoría ou por esa tipificación. Nada máis, disculpas por haberme excedido un pouco. Gracias. Bom dia, obrigada, professor Gerardo, que para mim sempre será o professor Gerardo. É um gosto estar aqui convosco pela segunda vez, nesta linda cidade, e que temos esta proximidade linguística. É um gosto poder vir a Espanha, a Santiago de Compostela, e poder falar em português. Deveríamos ser um país, a Galiza devia pertencer a Portugal. E quando fizeram este convite para estar aqui presente e quando a mesa redonda falava de museus locais, acolhi com grande interesse esta temática, porque, como o professor Gerardo já disse, eu estou a trabalhar neste museu da Terra de Miranda, que representa um território, como o vosso museu também representa um território, há 34 anos. E se a minha experiência pode trazer um pouco, ou vos posso contar um pouco da minha experiência, é precisamente que durante estes anos que ali trabalho,
houve um esforço pelo reconhecimento deste museu local, houve um esforço para que este museu local não passasse para a gestão do município. Há aqui um esforço e um interesse em que a nossa cultura local seja reconhecida ao nível nacional. Finalmente, conseguimos que este museu integrasse o grupo de museus nacionais. Houve neste museu uma grande inversão financeira. Estava há pouco a falar aqui com os colegas da mesa que os museus em Portugal estão neste momento, a maior parte deles, encerrados para investir através do PRR. Eu não sei se aqui em Espanha vocês têm esse investimento, que vem da União Europeia, que vem revolucionar todos os museus nacionais. Estamos encerrados para obras, no caso do Museu de Miranda, estamos encerrados para ampliar o museu, está a nascer uma nova museologia, uma nova museografia, o que nos deu a oportunidade de repensar o que é que são os museus locais, o que é um museu do contrabando, um museu transfronteiriço, um museu da língua, o que é que queremos que este museu seja para a sua comunidade e para o seu território. E deixo que vos diga que os museus locais precisam, acima de tudo, já se falou aqui desta reflexão, já o José Serra falou deste contexto histórico importantíssimo, desta questão de refletir sobre o que somos, os museus para quem e o que é que queremos que os museus sejam. Mas, e eu sou muito pragmática neste sentido, se o museu não tiver uma boa estrutura, um bom gestor, mas sobretudo, e o que lutamos durante estes anos, é para que o museu tenha uma boa estrutura. O museu tem que ser um equipamento atual, um equipamento moderno, contemporâneo, para poder acolher os seus visitantes, as suas pessoas, os turistas, a comunidade, sejam os nossos parceiros, quem sejam. Mas, sobretudo, lutar para que a nossa estrutura seja digna. Pode ser um museu local, pequeno, nós queremos ser um museu pequeno, das experiências, dos afetos, da proximidade, que os museus nacionais também caminham neste sentido, pelo menos em Portugal, caminham para ser museus de proximidade. Isto é o mais importante. Quando estamos a lutar por esta questão das novas tecnologias, inteligência artificial, e que estamos muito tempo afastados uns dos outros, que não há contacto físico, os museus locais têm um papel muito importante neste campo. E eu queria só, antes de começar e de vos ouvir a voz, que é por isso que estamos aqui, trazer esta experiência do Museu de Miranda, que era um museu pequeno, que lutou estes anos todos para poder ser reconhecido, e é neste momento um museu reconhecido porque tem um grande potencial, sobretudo pela língua, pelo mirandês, e esta luta foi sobretudo nessa questão da estrutura. Se a estrutura não tem capacidade de receber pessoas com necessidades especiais, se não temos bons sanitários, bons gabinetes, bons elevadores, estou a falar de coisas básicas, mas são essenciais para poder receber bem. A questão teórica é importantíssima, mas eu creio que já lá está. Eu creio que todos os gestores que estão aqui já têm experiência suficiente e já sabem o que querem para os seus museus, não é? Portanto, também há que investir nos museus locais, que têm um papel fundamental, localmente e nacionalmente. Passamos então ao que interessa, dizer-vos que o tema desta mesa é os museus para quem. Vamos refletir sobre os museus para quem no século XXI. Estamos neste momento em que primeiro nos perguntavam quantos visitantes tens ao final do ano, quantos visitantes tens por mês, quantos americanos, quantos japoneses. Agora perguntam-nos quantos visitantes acolheste no museu, saíram satisfeitos, gostaram da visita, vão voltar. Isto é muito importante, como é importante as relações com outras instituições. Os museus locais têm que articular esta relação. Nós, em Miranda do Douro, temos a possibilidade de ter esta aproximação com Espanha, com o Museu de Zamora, com museus de Valladolid, com museus de Miranda, com museus de Santiago, e trabalhar em rede é fundamental. Aprendemos muitíssimo, partilhamos formas de pensar e trabalhar que são fundamentais. Nós fizemos um projeto que foi o projeto Transfronteiriço Termos, financiado pela União Europeia e que foi realizado com o Museu Etnográfico de Zamora, e foi uma experiência fantástica. Mas vocês não estão aqui para me ouvir a mim, e estou, como vocês, com grande vontade de ouvir então estas pessoas que estão aqui, e passo por apresentar o primeiro museu, que é o Museu de Fonsagrada, que será o João José Molina. Aqui estou. Aqui. Que é um museu situado na montanha lucense. O Museu de Fonsagrada é um espaço dedicado à memória rural viva, ofícios tradicionais, vida comunitária, saberes ancestrais e património material e imaterial.
Mais do que preservar objetos, trabalha com iniciativas de participação local, envolvendo escolas, associações, famílias na construção de narrativas coletivas. Creio que será isto, e dou as boas-vindas então ao José, responsável pela dinamização deste museu e pelo profundo vínculo com o seu território. Amén. Vale, seguindo o guión que fala de como tema central a educación e difusión, debo dicir que, bueno, para empezar, que o museo foi creado hai 40 e tantos anos e que a maior satisfacción que unha das maiores satisfaccións que posiblemente nos deu aos que levamos o museo dende aquela foi cando nos 10 primeiros anos da súa creación se foron configurando as distintas seccións que forman ese museo con unha participación moi marcada dos centros escolares que estaban presentes nese momento, a escola de primaria e o instituto recén creado en aquela época, non? Varios profesores traballaron con rapaces para configurar as seccións dos muiños, co seu inventario de muiños, recolección de pezas, incluso croquis dos alzados dos distintos exemplos. E agora mesmo é unha das seccións de maior presencia no museo. Outra tarefa que caeu en maus destes centros centrouse nos outos, na sección dos outos, que ten unha especial protagonismo no museo. Os outos son unha especie de reliquia que aínda perviven na montaña, aínda que nunha situación unha reliquia do que foi o sistema agrario tradicional en canto a explotación de un ben que suministraba unha das bases alimenticias da poboación, que era a castaña. Bueno, pois esas, ahora mesmo, persisten esos outos, pero como reliquias, como habendo perdido a seu papel inicial e habéndose convertido de plantacións frutais, como eran realmente, tanto plantación frutal como fornecedoras de madeira, como sistemas de explotación gandeira, están convertidas, pasaron de ser desoutos a fragas. Ben, asilvestrados absolutamente, abandonados. Bueno, pois este traballo, unha profesora en particular que tuvo especial interés en centrarse en él, entonces os rapaces traballou na obtención dos trebellos, na recollida de cantigas, debuxos botánicos, recollidas das marcas dos propietarios coa que sinalaban cada un dos árbores que pertencía a cada familia, etc. E outra terceira sección, tamén moi representativa, a sección dos hórreos. Neste caso, pois os alumnos recolleron as tipoloxías dos distintos tipos de hórreos, levantaron planos, estudiaron a nomenclatura das pezas e están ali presentes tamén como resultado dese traballo, está ali tamén mostrándose. As dúas primeiras seccións foron protagonizadas por profesoras, principalmente, que eran da propia vila, eran nativas dali mesmo. O terceiro caso ten a curiosidade, o caso dos hórreos, de ser un profesor como tantos ambulante, dos que na Fonsagrada duraban a mellor un par de cursos como máximo. A pesar de todo, sendo de Huesca como era, foi capaz de integrarse na vida local e de conseguir esa integración e de simpatizar tan estreitamente con unha manifestación tan característica dali como son as construccións populares e particularmente os hórreos. Bueno, estos son pinceladas sobre esa participación en relación ca educación. A partir deses 10 primeiros anos, pois ábrese un paréntesis aí, onde a colaboración non é tan estreita, entre outras cosas porque o museo se cerra, hai un desencontro entre o museo, que somos unha asociación de veciños realmente,
e o propio Concello, de maneira que hai que cerrar porque o Concello non nos facilita un local novo. E entón o museo tense que pechar nun local particular, o local de Finita da farmacia e de Ramón o veterinario, e ali vai pasar 6 anos, hasta que no ano 98 se reabre nun novo local que unha nova corporación nos facilita. Bueno, en fin, eso como unha parte, non? Falábamos de educación, pero vamos a ver, quería aproveitar tamén para falar da propia didáctica, da propia educación que recibimos nós, os que creamos o museo, porque non tiñamos nada que ver con este mundo. E pois había nese grupo iniciador e que pasou a ser de 140 socios. Maiormente eran labregos, maiormente eran comerciantes, eran profesores dos centros escolares e eran pois xente fora do mundo académico bueno, algún era profesor de historia realmente. En fin, que tuvemos que irnos formando e formando sobre a marcha autodidácticamente e chegamos a saber de organizar unha biblioteca, de organizar un arquivo, de aprender a restaurar pezas. Aprendemos museografía e museoloxía. Chegamos a saber diferenciar museoloxía de museografía. Eu mesmo, que son o presidente do Padroado, dixen, pois aquí hai que facer algo, e me puxen a estudiar historia. Principalmente porque a miña inclinación naturalmente era pola arqueoloxía e había que ilustrarse, verdad? En fin, bueno, eso como un paréntesis, indicando que tamén hai unha didáctica do voluntariado. É o voluntariado que sostén estes museos, e ese voluntariado tamén ten que formarse. E se forma de forma autodidacta, pero tamén buscando todos os recursos. E entre esos recursos, naturalmente, pues hai apoios externos, como foi o Museo Provincial de Lugo, estando Felipe ali, que foi o noso asesor, posteriormente o museo, cando estuvo no Museo de Viladonga igualmente, e o equipo actual de Viladonga, pois igualmente. O Museo Provincial de Lugo, ahora mesmo tamén, en fin, e o Museo do Pobo Galego, por propia natureza. Hai outra actividade pedagóxica que hai que sinalar, que na actualidade estamos na renovación da páxina web. Pois hai 3 profesoras que acaban de xubilarse no instituto, que estaban traballando sobre a lingua da Fonsagrada cos alumnos, e que empeñáronse en que eso ten que aparecer na páxina web, e entonces están abrindo aí unha páxina web participativa para que se siga aportando todo o traballo que siguen facendo os alumnos con outros profesores dentro do instituto e do grupo escolar. De maneira que co tempo esta páxina web vai ser unha especie, non só por ese aspecto da lingua, sino que vai ser unha especie de enciclopedia da Fonsagrada, porque a ambición é moi grande. Estas 3 rapazas xa sesentonas, pois teñen toda unha voluntade de traballo que, a verdade, non esperaba a estas alturas que apareceran. Vamos a ver, o museo tamén, apartamos o da didáctica, no guión dice o museo para quen? O museo, o relatorio. Un visitante favorito noso é a propia veciñanza da comarca, non? Fonsagrada ten 40.000 kilómetros cuadrados, 40.000 hectáreas de extensión, é o concello máis extenso de Galicia. Naquel tempo que se creou o museo éramos 10.000 habitantes, ahora mesmo somos 3.000. En fin, en aquel momento da creación era o momento da transformación do sistema agrario tradicional no sistema agrario neoagrario, podese chamar agora, non? Vivimos esa transformación e o museo estuvo nese momento xusto para poder acopiar toda a memoria que estaba en transformación. Pois os protagonistas principales desa transformación son os visitantes que nos apreciamos especialmente. A emoción que nos produce, a mesma emoción que experimentan os visitantes cando
como aportadores que foron e usuarios en algún momento desas pezas que se exhiben, pois é para nós especialmente relevante, non? Gustaríanos, museolóxicamente, representar de algún modo como o labrego, o artesano ou artesana deixan a traza da súa existencia na peza de madeira de onde extrae a forma dun xugo ou unha zoca. Gustaríanos buscar esa fórmula museolóxica para representar que como o novelo de onde a Tecelá fai aparecer un colorista cobertor, chega a ser realidade, non? Como se fai esa conexión? Non é fácil. Vamos a ver se se inventa unha vía para esa que solucione esa parcela museolóxica. Hai outro tipo de visitantes. Para quen? Para quen é o museo? Pois hai un visitante que é o visitante técnico. E o traigo a colación especialmente porque temos unha experiencia recente. O caso de Adrián. Adrián é un musicólogo nativo que forma parte dun grupo que se chama de Ninjures, que el mesmo foi aquí bolseiro do Museo do Pobo Galego, no Aboi, e creo que deixou un bon recordo, que como visitante no seu momento, como moi novo que era, chegou ao museo e descubre que hai un violín na sección de música, un violín que tocou unha cega que se chamaba Modesta de Noceda. Entón, conta Adrián con moita gracia como sufriu de repente unha emoción especial a ver aquel momento. Que é isto? Quen é esta Modesta? De onde sale? Modesta era discípulo de Florencio, creo que un músico cego tamén da comarca, moi recoñecido, que seguramente tedes ouído falar del, e que tuvo unha vida que pasou moi anónima, pero da que sí recorda moita xente da comarca. Pois Adrián se empeñou en dar a coñecer a Modesta. A partir dese descubrimento acaba de publicar un traballo patrocinado pola Deputación de Lugo, e aí está. Pero non só Adrián, tamén está Marisol Tricás. Outro descubrimento moi recente, anduvo por ali polo museo, está facendo un traballo de musicoloxía relacionando a música popular ca música clásica. Ela é de Carballo, aínda que nacida na migración en Suiza, e apareceu ali un día e pedinos, por favor, tocar o violín de Florencio. E efectivamente, ali tocou e ali a gravamos e ali queda... Bueno, este tipo de visitas técnicas son especialmente atender e que é un papel importante o que cumplimos porque para eso estamos tamén. E hai outro tipo de visitante que apreciamos especialmente, que é o visitante máis ou menos formado, incluso esteta, que busca que aprecia a pregnancia das formas dos aperos e trebellos. A pregnancia. Vamos a ver, este término de pregnancia está no dicionario. É dicir, a cualidade das formas visuais que captan a nosa atención pola simplicidade, equilibrio ou estabilidade da súa estrutura. Iso é o que queremos transmitir ao visitante, que sepa advertir esas calidades plásticas. Non sei se é unha intención elitista que está fora das ondas contemporáneas de proxección social dos museos, pero é unha visión que especialmente queremos trasladar desde o noso gusto personal. A roda do carro, o xugo, a encrucillada das lousas típicas das cubertas das construcións da Fonsagrada, as propias chimeneas. Esa expresividade plástica está chea de pregnancia. E é que, de alguna maneira, queremos que a xente perciba. Temos un instrumento para iso. E para iso temos unha axuda, que é unha sección que temos que se chama de ida e volta. A sección de ida e volta está formada
por obra principalmente escultórica contemporánea, donde están principalmente membros da xeneración atlántica dos anos 80, como Manolo Paz, Luis Borrajo, Ignacio Vasallo, Paco Pestana, Mónica Alonso, artista local, que precisamente indagan, investigan en esas formas de orixen popular e que conectan, ou pola forma, pola intención, con esas pezas que vos digo, esa roda, ese xugo, ese carro, eses lousados. Por aí camiñamos, por esa vía. Bueno, isto me pasa. Entonces, hai outra tamén, a proxección social, porque vexo a xente mirando o reloj. A proxección social é que desde o museo iniciamos iniciativas para promover cousas como a recuperación do camiño primitivo de Santiago. Aí se mobilizou a xente no ano 92 para incluso sinalizar o camiño, un camiño que estaba esquecido pola iniciativa oficial. Outra, a promoción de excavacións arqueolóxicas, como a excavación de Castañoso, donde de sempre se coñecían unhas estruturas que aparecían ao aire libre e que indicaban que ali había algo especial. Como efectivamente foi, cando unha vez excavado se descubriu unha sauna castrexa como do mesmo tipo das que hai no norte de Portugal, entre Douro e Miño, e como as que hai na conca do Navia e Eo. Esta foi sumarse a esas saunas castrexas que eran tan frecuentes no Navia e Eo. Despois, a restauración a promoción dunha excavación, de unha restauración dunha iglesia parroquial, a propia declaración de Vic dunha ferrería comparable ainda que a outra escala a de Sargadelos. En fin, toda esta labor é a través dun voluntariado e sin asistencia da administración. Celia, digo... Muito obrigada, José. Juan, por nos explicares isto do teu museu e a base a esta proximidade, poderes falar às pessoas e amar as pessoas por el nombre. Nos museus locais queria fazer uma proximidade, agora me estava passando para o castelhano que lo abro muito mal, queria fazer uma proximidade com os museus locais com uma oliveira. Os museus locais são a raiz da oliveira. É preciso cuidá-la, é preciso podá-la e é preciso colher o fruto. Os museus locais têm um papel importantíssimo na cultura nacional e local. Passo então a palavra agora ao Sucumbino, um nome particularmente especial, que é ele que dirige o Museu da Capela, As Neves, um museu que nasce de uma antiga escola e transforma-se num espaço de encontros intergeracionais. Neste espaço, a educação patrimonial não é teoria, é prática, cotidiana, memória viva, partilha de histórias, oficina com avós e netos. Um museu que prova que o passado pode ser ferramenta para imaginar o futuro. Sucumbino, o que nos trazes então do teu museu? Próximo maño que a tecnoloxía non é o meu. Bueno, grazas por convidarnos. Sinto moito antes non poder vir, que estaba no programa e na intención, pero bueno, esas cousas que está tecida a vida, pois non me permitiron. Bueno, do Museo Etnográfico da Capela, aquí o amigo xa me chafou parte da charla, pero bueno. Bueno, vamos a ver, como é de educación, non quero, porque xa é super coñecido, non? Non quero, bueno, pasarme moito, pero, bueno, sí, quero recordar que este museo, esta colección visitable, como querades chamarlle, naceu de casualidade. Penso que se intentáramos facelo non nos saía. Estamos falando dun colexio novo, un colexio desexado, no ano 79, e que toda a comunidade se volcou con el. Entón, realmente, era fácil traballar ali. Entón, no ano 81, propuxo aos nenos para facer unha exposición de libros galegos, que ali non había librería,
bueno, pois que trouxeran cousas da casa antiguas, así sin máis, que, como dicía aquí o compañeiro, os mestres que andivemos nestas cousas, pois, ao pouco, o primeiro que tiñamos que facer era meterse no ABC da etnografía, antropoloxía e tal, porque, bueno, xa sabedes que a escola, que a realidade que está ao lado, pois, moitas veces pasaba, non? E, sobre todo, a cultura tradicional, non? Bueno, entonces, para a sorpresa de todos, foi que os nenos, en unha fin de semana, pois, trouxeron moitas cousas, unha exposición que, a ver, se me dou aclarado, porque esa que está aí, que vedes aí a ver, ai, non está, eu vexo. Vale, sí, pero se dou aquí, que? Esa, vale, moi ben. A ver, aquí non vou seguir isto tiño de vello, a punto. Bueno, pois unha simple exposición, pois, nunha fin de semana, pois, eu que sei, 60 pezas, por dicir algo. Esta é unha parte da fotografía, hai o outro lado. Entón, non sei se foi boa idea ou mala, porque a veces despois arrepentímonos. Propúxeselle ás familias que a exposición pasara a ser permanente. E a partir de aí empezou unha experiencia realmente moi curiosa e moi interesante non só para o colexio, sino para, digamos, o sistema educativo do colexio. Que foi que os nenos se convertiron en auténticos salvadores de pezas que estaban a dormir o soño eterno do que xa non se usa. Iso foi ao mesmo tempo que xogaban co seu pasado recente. Entón, a partir de aí, concibeuse a idea de que, bueno, pois vamos a intentar facer unha colección o mellor posible, o máis amplia posible, recollendo todos obxectos que tuveran que ver ca forma de vida e tal. O sea, non valía calquera cousa antigua, vale? Senón que tuveran que ver ca forma de vivir, de traballar, dos seus pais, avós, etc. A cousa foi medrando, salíndose digamos, de madre, máis do esperado, etc. O que sí é moi importante, isto que eu quero recalcar, é que a principal característica de todo isto é que os nenos sempre foron protagonistas. Non só porque eles foron os artífices da colección, xa sabedes que un neno na casa é o dono e señor, entón, papá, eu quero levar isto para lá, ou avó, eu quero levar isto para lá, pois vai para lá, senón o mellor non iba para lá. Os nenos aportaban a información, os nenos facían un inventario, a catalogación, aquelas clases de os que son, bueno, non somos, os que estamos aquí non somos, da EXB, de protecnoloxía, os que van a religión, non van a religión, etc. Bueno, pois eran os que realmente mantiñan todo isto, non? Pero, ao mesmo tempo, o máis importante é que este era un proxecto que sempre estuvo integrado na didáctica do colexio, non? O sea, o colexio, desde un principio, por unha serie de circunstancias, tiña claro que intentar desenvolver un ensino contextualizado. Quer dicir, que unha escola en contacto ca realidade do medio no que viven os nenos, que a conoceran, que a valorasen, e se sentían protagonistas afectivos, mellor. Isto sempre foi un pouco a filosofía do colexio no principio. E a mí, moitas veces, en outros tempos preguntaban, como é iso posible? Pois igual que na Ponte Nova falou de que é unha realidade na Galicia rural, de que os mestres, así que están 2 anos, márchanse, porque queren mellores prazas. Mellores prazas, queren ir para as vilas e todas esas cousas. Na Capela deuse todo o contrario. E os mestres que foron para ali, estábamos ali porque queríamos estar nese colexio, e prova diso é que todos nos xubilamos nese colexio. Podíamos estar en Ferrol, podíamos estar en Santiago, podíamos estar en calquer outro sitio. Entonces, creouse no colexio chamámoslle o núcleo duro, de uns 8 mestres que estivemos ali toda a vida, hasta que nos xubilamos. Entón, claro, os proxectos, o sistema de funcionar o colexio, é permanente, e a partir de... Incluso tense dado o caso de mestres que estuveron, marcharon e volveron. O sea, porque non entendían traballar noutros colexios antes e tal.
etc. Bueno, entonces eso creou todo este espírito. Bueno, alrededor de todo isto, por suposto, pois fixáronse cantidad de actividades, experiencias super interesantes que agora non ven ao caso, porque, bueno, senón estaríamos aquí todo o día. No ano 2001, con eso de que, primeiro, os nenos maiores marchaban con eso de la ESO, de que os mestres, por lei de vida, íbamos a empezar a xubilarnos, de que todo eso tiña problemas de conservación, estaba a tope, non sei se vou chegado aí, a ver, axúdame, porque a ver se vou chegado, que eu son... Aquí podía posicionar. Aí, bueno, os nenos protagonistas, ese é igual. Para atrás, como se dá agora? Para atrás, mira, para aquí, en este lado. Vale, moi ben. Bueno, para que teñades idea como podía estar un colexio. Hoxe meteríanos a todos na cárcel, porque se cae unha polilla nun pé a un neno, pois xa sabedes que somos moi delicados. Bueno, ese sería un corredor do colexio. Bueno, como vedes, as cousas tiñan, a nosa maneira, os papelitos, eso é a peza inventariada, Vale, quero dicir, estaba por seccións, como vedes as entradas das aulas, bueno, aquí a imaxe é que parece que é pequeno, o pasillo é moito máis grande. Vedes que ali, ao final, había un carro. Bueno, aquí había arados e todo eso colgado, e ali, por ali, os nenos entraban na aula así de lado, na aula do final. Pero, bueno, era cariñoso. Por certo, en ese tempo, nos 25 anos que estuvo no colexio, solo desapareceu unha peza, que foi unha peonza, que fixo ben o cativo, que se a necesitaba, fixo moi ben, moi ben. Non, pero quero dicir que para os nenos era deles. Bueno, aparte como vían que viñan outros colexios, como vían que bueno, viña xente e tal, bueno, pues algo debe ser, non? Bueno, como este pasillo, este corredor, está o de abaixo, bueno, aí están as escaleras, aí estaba o tear, bueno, estaba todo a tope. Bueno, como vedes, estaba todo hacinado, unha forma bastante asimétrica, problemas de conservación, bueno, todas estas cosas. Entonces, xa que era unha contribución do vecindario da comunidade, pois pensouse que, bueno, pues a ver se podíamos reubicalo noutro lado, con toda esta serie de circunstancias, non? Entonces, bueno, pues creamos unha asociación, para min o primer erro, gran erro, crear unha asociación, pois se queremos explicamos por qué. Entonces, bueno, pois conseguimos, bueno, a intervención dos maiores, a ver, porque, bueno, todas esas persoas xa non están, os libros que se editaron do colexio, que son traballos dos nenos, etc. Bueno, todas estas cosas. O tema dos xogos, bueno, que estaba aí, o colexio acabouse convertindo nun referente en toda Galicia en canto ao xogo popular. Bueno, e creamos unha asociación. Conseguimos, para reubicar o ese, que a Igrexa nos cedera a Casa Rectoral. Unha casa rectoral, unha casa preciosa e bonita. Bueno, porque aparte ten as características, os que estuveron ali, que no fondo era unha casa rural. Bueno, unha casa propia da comarca, bueno, restaurouse, con fondos tal, e creouse a configuración dun museo tendo en conta o que había no colexio. Bueno, cando fixemos o traslado, había 1.600 pezas diferentes, inventariadas ou catalogadas que había no ese. A idea da asociación era seguir ca experiencia do colexio e, ca idea de crear un museo con posibilidades de medrar e tal. Está claro que nós non recollíamos cousas grandes como podía ser un burro de ferrar porque no colexio non tiña sentido. Vale, por exemplo, ou un trator, non teria sentido leválo para o colexio porque non había sitio. Bueno, entonces configurouse co que había un museo cos espacios que tiña. Nos chamámosle como unha pequena rede, non están xuntos, ese é o primeiro problema, que sería a Casa do Pazo, que está no lugar do Pazo, e que é a recreación dunha casa rural tradicional. A ventaxa que temos nós con outros museos é que, ao estar como está colocado, disimúlase máis moitas cousas. Quero dicir, non é igual que estén nunha vitrina que estén expostos como se estuveran nunha casa. Quero dicir que se hai unha telaraña tampouco pasa nada. Te explico despois polo que pasa a continuación. Bueno, non pasa nada, sacámoslo, por suposto. Bueno, pois é a recreación da casa rural que vos podedes imaginar como pode ser a casa do patrón ou calquera outra.
Despois, eso foi no ano 2006. No ano 2009 creamos o que se chama o Parque Etnográfico Sexín, que é realmente unha prolongación do museo, que é como o home aproveita, o home e a muller, aproveita o medio tradicionalmente, quer dicir, como aproveita os regatos, como aproveita os montes, as fragas, etc. Que, por certo, tamén empezaron os nenos con un proxecto Voz Natura, cousas que estaban ali abandonadas a beira do río. E como todo naceu nun colexio, pois pensamos que debíamos de ter unha homenaxe á escola rural tradicional. Bueno, tradicional, a escola de sempre, as que fomos nós. Bueno, que temos creo que unha colección interesante que xa se queda moi pequena, que é a recreación dunha escola, a casa vivenda ou a casa habitación dos mestres, é unha exposición sobre a evolución da educación da capela dese lugar. E deixo todo iso. Como aquí vimos a queixarnos tamén, vou reflexionar, porque o fixo un pouco, de cal é unha realidade dun museo como a noso, e depois falarei de para quen vai. Vale, pero só moi pouco tempo. Mira, calquera museo ou institución, iso aprendino de todos os teóricos e todos, pois ten 3 ou 4 misións básicas que debe de cumplir. A primeira é coleccionar, que é polo que nacimos todos. A segunda é, para nós, moi difícil, para nós e supoño que para todos, e máximo nun museo etnográfico, que é conservación e mantemento deso. O sea, o que chamaríamos que as cousas vagan para ver e se conserven, sobre todo nun museo etnográfico onde sabemos que o 80 ou 90% das cousas son madeira que ten 40, 50, 60, 70 anos ou máis, ferro, que tamén ten a manía de poñerse así un pouco fea, ou folla de latón. Claro, iso hai que conservalo. Despois intentaremos explicar de como facemos nós. Outra gran misión é documentar e investigar. Quer dicir, toda a peza ten unha información que debe de ter, e aparte que hai que intentar recuperar os museos etnográficos todo o patrimonio material e inmaterial que se poida antes de que se nos vayan as últimas persoas que xa naceron nos anos 30. Xa non temos persoas que naceran hai 100 e pico de anos, cada vez menos informantes. E a gran misión de todos os museos, que é divulgar e difundir, que nos coñezan, estar guai en las redes tal, en las redes con las redes, todas esas cousas, que nos coñezan, e o grave problema despois tamén que eso valga para que a xente nos veña a visitar, vai contenta e satisfeita. Moi ben. Pois, un museo como o noso, pois, como fai eso? Con voluntariado puro e duro. O sea, eso desde que naceu hasta agora, sacando aquelas épocas. E, bueno, vou mirar para Filipe porque era o director xeral de museos, non? Cando nos iniciamos, era aquela Consellería de Educación, de Cultura, como se chamaba daquela, digamos, a sección de museos, de vez en cando iba polos museos, e atendía aos museos dentro das posibilidades, non? Pero, bueno, quero dicir, desde axudas para facer algo. E despois, bueno, xa sabemos como é a realidade. Entonces, claro, como facemos nós? Bueno, pois a coleccionar como a todos, cando ven unha peza, pois gardámola e esperamos que a poidamos documentar, inventariar e todas esas cousas. Para nós, o gran suplicio é, hoxe día por hoxe, é o mantenimento e conservación. Por qué? Porque iso necesita un traballo continuo, exacto. Nós como facemos? Facémoslo nós, como podamos, a lo bruto, o sea, nada de expertos en restauración, nada deso. Pois mira, nós pechamos no mes a mediados de decembro, e no mes de xaneiro, e brocha e punto, como podemos. Mal de arrastro, pero, bueno, cal é o noso objetivo? Manter a raya, así de simple, manter a raya as cousas. O de documentar e investigar, bueno, pois, pouco a pouco, como a todos, bueno, facemos algunha actividade relacionada con eso, por exemplo, pois convocamos un premio de investigación
anual, que xa vai na 18ª edición, facemos unhas jornadas onde se presenta eso, bueno, etc. Ben, algunhas actividades, como por exemplo, unha, mira, que a veces as cousas sinxelas parece que, mira, dá máis resultado. Desde hai 2 ou 3 anos facemos unha cousa que se chama Café con Memoria, onde nos xuntamos ali 20 persoas, unha media de 20, bueno, hai que apuntarse, tampouco é o que este aburrido que vai por aí. Entonces, durante un mes, 5 semanas, normalmente facémoslo 5 semanas, tema. O outro día, por exemplo, estuvamos falando sobre que, bueno, pues, máis do que parece, se recolle, pois a comida antes, non a comida antes, senón incluso empezamos dunha forma moi light, que era que comidas hoxe que están de moda antes eran comida de pobres. Entón, a partir de aí empezamos a... Eu, por exemplo, pues, quedei sorprendido que na capela pois hasta se poden facer 10 variantes de caldo, que, bueno, todos sabemos o que é o caldo, pero o caldo de nata, o caldo de nabos, e diste, pero o caldo de nabos, pero que ti estás de broma, se era pos porcos e todo eso. Bueno, unha serie de cousas que diste, parece mentira. Como se conservaba a carne do patrón? Que sobraba cando se mataba un cabrito. É que flipas, porque todos sabemos que non hai congeladores, non? E eu, a primeira vez na miña vida, que vexo que a carne que lle sobraba, porque claro, se o patrón era, que sei, en Xullo ou Santiago, pois despois viñan as mallas, viñan todas estas cousas, e a ver, despois para as merendas quedaba. Pois metíano, gardábano todo e metíano no pozo. Diste, pero que ti estás de broma. Dixe, pois sí, o pozo era a nevera. Bueno, non metían auga, por suposto. E iso valíalles para iso, a mellor para a seguinte romería para ir a comer. E diste, parece mentira, ver? Bueno, pois cousas como estas que salen. Ao final, como sempre, acabase falando da guerra. Dos escapados e todas esas cousas. E digo, a ver, digo isto por referencia de porque era un tema que antes non se falaba. E agora parece que a xente se tal, porque isto de que a memoria e tal está bueno, deixos. Despois ven o de divulgar e difundir. Mira, bueno, pois claro, un museo como o noso, onde non ten ningún persoal, pois creemos ou en actividades complementarias que poidan, que sean abertas, que sean variadas e que, ante todo, favorezcan a participación da xente, porque nós tamén o que queremos é que, ao ser un museo local, é que a xente da comunidade pois participe nesas cousas. Vir o museo non van vir todos os días, ni unha vez ao ano, que ainda hai moita xente na capela que non veo, que quede claro, vale? Entonces, bueno, pois actividades que facemos, pois unha feira, digo, porque unha feira de tipo etnográfico, onde a artesanía ten moita importancia. Facemos unha cousa que, bueno, non sei se sale por aí, que está dando moito resultado, mas que nada porque é de moita participación, que é participación de, bueno, o premio, outras actividades, bueno, etc. Eso, tal como éramos... Bueno, aí está 1948 e 1949, que é un roteiro teatralizado, partindo da historia, da etnohistoria. Quero dicir, nós empezamos no ano 1941 coa información que dá a xente, elaboramos un guión e 40, 50 actores, paisanos, por suposto, vos podeis imaginar, pois ao longo de 3 ou 4 horas lle van mostrando a xente como era a vida, pois nese caso no ano 49, ou feitos reais que pasaron, xa vou cortando, ben, entonces, cal é o problema? Todo isto é moito traballo, todo isto, claro, o voluntariado non dá, non pode, as cousas van quedando, etc., e hai moitas eivas. Outra das cousas que leva todo este voluntariado é que, por exemplo, un museo como o noso non pode ter anualmente un horario de visitas estable. Entonces, que facemos? Pois no inverno, temporada de inverno, abrimos só domingos e festivos. Bueno, abrimos por semana porque veñen colexios e asociacións e todas estas cousas, non? Pero, bueno, ao mellor no verán facemos o esforzo de contratar unha persoa para facer un horario, xa acabo. Para quen? Bueno, é porque porque estaba na pregunta e non se me ocorrería facer para isto. Bueno, pois, a ver, o noso museo témolo moi claro de que de todos e para todos. Por que é de todos? Porque o fixeron eles. Calquera familia da capela pode vir, oye, isto é da miña casa, o sea, por
tanto, é deles. E nós o que intentamos é que, bueno, pois, con as nosas actividades e con todo, bueno, pois que saiban que eso é deles, non que é deles, senón que o fixeron eles, e que deben de valorar porque representa, pois, o seu pasado recente, a súa historia. E despois, claro, o que máis intentamos é que, bueno, que os máis novos, nos máis novos, e nas xeracións que veñen por ali ou se poden achegar, bueno, pois, polo menos inocular o xerme da curiosidade por saber de onde veñen. O sea, o dito de outra forma, que descubren, reflexionen, que non dean esquecemento a través das cousas do museo e das nosas actividades o seu pasado recente. Porque hai que pensar que un museo etnográfico, ou todos os museos etnográficos, realmente o que ofrecen é un pasado moi recente, que os que somos maiores, entremillados e por aí, cando se acabou ese pasado, pois, poñamos na década dos 60. Como digo eu ali sempre, cando chegou o trator, por poñer un punto de referencia, cando a xente na capela pois, deixou de traballar nas fragas, empezou a traballar nas industrias da comarca, que fixo moi ben, como os astilleros, como Endesa, e por aí, digamos que se acabou todo isto. E vou acabar cunha reflexión do noso, bueno, amigo, querido amigo, bueno, que agora xa non está con nós, que é Pepo Ferreiro. O alma mater para mí, un dos museos, ou é que coñezo poucos, dos museos etnográficos máis importantes e máis interesantes que hai en España. O Museo de Grandes de Salime, que pásalle como ao noso, ou como a Fonsagrada, de que hai que ir a Fonsagrada. Bueno, a Fonsagrada ainda pasa o camiño inglés, pero a Grandes de Salime hai que ir a Grandes de Salime, non se pasa por ali. O do Oviedo. O do Oviedo. Sí, hai que... Pois el díxenos unha vez nunhas xornadas, nas primeiras xornadas que fixemos alá polo ano 2006, unha frase que eu copiei e que intentei levar como referencia. Bueno, daquela empezábamos, no ano 2006, é cando a colección se inaugurou fora. Dicía el que as utopías hai que telas sempre como punto de referencia e temos que loitar para facela realidade. Non sei se a frase del, pero, bueno, ele soltou naquel día. Entonces, hoxe, o Museo da Capela está loitando pola supervivencia e a súa utopía é moi simple, que teña un futuro a poder ser mellor. E por eso apelo ao compañeiro de que as administracións, creo que se somos algo necesario para ou bon ou útil para a sociedade, penso que as grandes administracións deben de botar algo máis que unha man, asesoramento, a nós con que nos puxera unha persona, ainda que fora a tempo parcial, dábanos a vida, simplemente eso, unha persona que estuvera 20 horas a semana, no día a día do museo, a poder ser técnico ou técnica, pois dábanos a vida, xa non pedimos restauradores profesionais, ni nada. Entonces, bueno, pues o mellor o voluntariado podía seguir manténdose. Bueno, aparte de que hai algún voluntariado que, bueno, con 75 anos estamos en camiño. Vale, entonces, bueno, nada máis. Porque agora xe mesmo, ainda que nós temos unha xunta rectora, onde está representada, pois, o Concello, está representado os socios, está representado incluso o colexio, pois, bueno, hai que ser, o Concello non participa, o colexio por lei de vida, que hoxe no colexio só queda un mestre que veo algo daquilo. É máis, hoxe, outro peligro, para que vexades como as cousas desaparecen. No colexio quedou unha gran, todo relacionado cos xogos, non? Entón, hai unha gran exposición sobre o xogo tradicional, había unha hai unha colección impresionante de xoguetes africanos. Pois o colexio quere se desfacer del. Collémolo nós, é que non podemos, non temos sitio. Estamos falando co Concello a ver se se pode. Tampouco quere que se vaya, claro. Pero tampouco se vaya. Perdón, ahora xa. Muchas gracias por traernos esta realidad pura y dura, que es la realidad de muchos de los museos locales en Portugal también. Mas hay que seguir luchando y trabajando por esa voluntad comunitaria.
Sin más demora, paso la palabra a Isabel Posada, que dirige el Museo Liste de Vigo. ¿No lo dirige? Muy bien, es didáctica, muchas gracias. Es un museo de referencia etnográfica gallega. Dedica-se ao património cultural tradicional, festas, oficios, cânticos, cantigas, objetos do dia-a-dia. Destaca-se pelo seu trabalho de investigação rigorosa, mediática, educativa e diálogo entre tradição e contemporaneidade. Por favor, entonces, ten a palabra. Moito obrigada, Celina. Bueno, bo día a todos. Eu xa me presentei onte. Un pouco tamén presentar o museo, que tamén o fixen onte brevemente. O Museo Liste Etnográfico de Vigo surdiu no ano 99, cando o Concello de Vigo convidou a Olimpio Liste a traer parte da colección que había no outro museo anterior creado nos anos 70 en Oseira. Parte desa colección foi, digamos, o feito fundacional co que veu a colección para Vigo e crearon unha fundación con un padroado que rexía este museo, porque realmente o que se creou coa fundación foi o museo, que ten funcionamento e o museo. Bueno, é un museo complicado no sentido que falaba onte, que é un museo do rural, aínda que non só, está nun ámbito urbano. O Museo do Pobo tamén é un pouco un exemplo diso, con outras características porque a cidade é completamente diferente, pero, bueno, un pouco nesa liña tamén. O que quere decir que se pode facer etnografía, antropoloxía, etnoloxía, en calquera ámbito, enfocando de forma diferente, non? Entón, un pouco vou a centrar na educación, na difusión, na nosa didáctica, non? Porque digamos que é un dos eixos vertebradores das accións do Museo Liste. Gustaríame partir da definición que onte tamén mencionou Fátima do ICON, tamén creo que Xerardo a mencionou, que do ano 2022 dá un xiro a outras definicións anteriores de museo, digamos, non? E ten ese xiro que vai máis hacia o cara ao social, o comunitario, sexa o que sea esa noción de comunidade que varía un pouco segundo o lugar onde estemos ubicados, e que aborda o museo como unha entidade viva, como un ente xerador de experiencias que serán tamén a súa vez coñecemento. Entón, bueno, quería destacar que nesa línea a nosa filosofía, que foi un pouco a que nos inculcou o Olimpio Liste nos primeiros momentos, a filosofía de un museo aberto para todos, que xa contesto a pregunta desta mesa, non? Para quen? Para todos. Un museo que non está pechado, que non está de costas á sociedade, que non está de costas á comunidade na que está inserido, senón que se abre a él, o que non sempre é fácil, porque son comunidades diversas. Agora se fala moito de diversidade, de inclusión, de integración, pero son tarefas complicadas para nós os profesionais dos museos. Olimpio sempre falaba dun lugar para estar, un lugar no que nós os profesionais éramos anfitrións necesarios para transmitir eses coñecementos que nos atesouramos, que conservamos, ás veces sí, ás veces menos, non podemos, que investigamos tamén bastante pouco, porque realmente o día a día nos come, e penso que nos pasa a todos. Temos que atender o que vai surdindo, e ás veces temos que deixar un poquinho de lado a tarefa de investigación, que agradecemos moito que outras persoas que xa podan facer, que estén no ámbito académico, que podan facer esa labor de investigación, que mellor no día a día os técnicos de museo pois non podemos levar a cabo, non? Entón, por unha parte, falar eso da nosa filosofía. Despois de algo que tamén se veu falando estes 2 días aquí, que son os recursos humanos. Eu estes días vin aquí no coloquio moita paixón e moita alma nos museos, non? E realmente moitas veces o que os alimenta. A realidade é que deberíamos ter equipos formados, que sí, o somos, en diferentes disciplinas, pero estamos formados, ou nos vamos formando, como falaba tamén os compañeiros antes, vamos aprendendo pouco a pouco,
Terían que ser tamén equipos estables para poder levar a cabo proxectos que non se esgotan nun trimestre, nun ano, senón que son de longo percorrido. Eso a veces tampouco é posible. Implicados polo que vos digo tamén desa paixón, desa alma que hai que poñer, dese gusto polo que todos e todas facemos. É difícil porque moitos museos están, e coleccións visitables, por suposto, están funcionando con equipos mínimos ou ás veces sin equipos, con vixiantes de sala que non poden fornecer outro tipo de contidos, non? Entón, bueno, como vos decía, iso, por resumir un pouco, o eixo vertebrador do Museo Liste é a súa didáctica. Entendemos como didáctica un todo, porque todo o que facemos, o que non se ve de todo ese traballo que mostramos ao público día a día, pois faise para alguén, non? Faise para a xente, para o público que nos visita, a comunidade estranxeira, que no caso do Listo son poucos, porque non é que veña moita xente estranxeira. Poderíase facer algo porque temos un mercado de cruceiros interesante, pero bueno, xa non nos corresponde a nos pois trazar esa liña, ou sí. E todo o que facemos, a investigación, a conservación, a exhibición, o montarse de exposicións temporais, vai de cara a ese público que, digamos, é o protagonista neste esquema de museoloxía, non? Ademais, me gustaría tamén salientar que no noso caso, como tamén comentou onte Manolo, creo que se chama de Casa do Patrón, a didáctica hai que entendela en dúas vías. Por unha parte, a difusión, o ensino dos nosos contidos, do que nos facemos, do que nos investigamos, do que nos mostramos, do que nos atesouramos aos visitantes, xente allea a este mundo moitas veces. Pero despois hai outra didáctica tamén moi interesante, moi importante, que é a didáctica para profesionais. O Museo Liste acolle todos os anos unha chea de alumnos en prácticas, vidos de convenios de colaboración coas universidades públicas e privadas, a Universidade de Compostela, a de Vigo, outras, como vos digo, de outros ámbitos, non únicamente dos graos, senón tamén de másteres, de mestrados e demais. Entón, tamén de ciclos, de guiado, de turismo, porque tamén hai unha simbiose aí. Consideramos que é unha labor moi, moi importante. É traballo, porque hai que facer un plan de formación, hai que leválo a cabo, non temos recursos humanos, o que estamos falando sempre, que temos escasos recursos humanos e temos que dedicalos a tarefas que van saindo no día a día, pero que tamén é interesante, non é desdeñable, porque saímos formados do mundo académico, pero despois a vida laboral pois é outra cousa, hai que ter pois flexibilidade, ás veces, pois bueno, pois o que pensabas facer non podes facelo da maneira que queres, entón un poquinho iso, non? E xa para non cansarvos moito, falar do programa didáctico que atende a eses principios de inclusión, de integración, de accesibilidade, vou a deixalo aí entrecomillado porque temos serios problemas coa accesibilidade tanto física como sensorial no Museo Liste de Vigo, que agardamos que se arranxen pronto, pero bueno, depende do Concello, fundamentalmente porque a casa non é nosa, a casa é do Concello de Vigo, pero ese programa atende a esa diversidade da nosa comunidade, que sempre decimos que a que nos nutre en todos os aspectos, non únicamente no económico, sino tamén pois, de coñecementos, porque aprendemos moito de todos os nosos visitantes, e a que tentamos darlle ese feedback, esa volta co que nos podemos aportar. Entón, bueno, pois, digo vos así os bloques máis ou menos de actividades que temos que atinxen un pouquiño a todas as franxas etarias e tamén, bueno, pois a diferentes colectivos, asociacións e demais. Bueno, o máis importante, digamos, o do que partimos, non máis importante é a colección permanente. En torno á colección permanente establecemos as guías normais, que serían para coñecer esas pezas que falaban tamén onte a diferencia ou non diferencia entre cultura material e cultura inmaterial, que realmente nos o vemos como un todo, pero que casi o máis importante non é a peza así, sino o que nos conta, evidentemente.
E non só esa visita, senón que tamén os percorridos alternativos, que son percorridos temáticos que facemos ao redor de diferentes temáticas, non só das pezas, podería ser oficios, sí, pero tamén podería ser pois o traballo feminino, algo máis inmaterial, por decirlo de alguna maneira, non? Entón, temos esos percorridos alternativos que, digamos, que axudan, tanto eses como outras actividades, a que a visita non se esgote nunha única visita, senón que a xente volte ao museo, sinta o museo como algo seu, esa idea de identidade tamén tan difícil nunha comunidade grande como a de Vigo, aínda que tamén ten células máis pequeniñas como os barrios, e axuda a que nos nutra de visitantes, porque realmente é importante a calidade, pero a cantidade hoxe en día nos ven pedida porque temos que mídese por o número de visitantes, non? Entón, axudamos a iso, a que a xente volte, que forme comunidade, que forme identidade, que construa a cidade, non? Tamén temos, a parte das visitas guiadas, actividades dedicadas sobre todo aos escolares, que serían as cíclicas. Recollemos os amaín, o entroido, os maios, que son realidades que en algúns casos están moi vívidas ou están moi recuperadas, pero noutros casos están moi alleas. Entón, bueno, pois é unha forma de que entremos nese aspecto e que, ademais, que a comunidade educativa nos demanda porque utilizan como complemento aos seus currículos. Entón, bueno, se van a estudiar nun trimestre determinada actividade cíclica ou festa cíclica, pois digamos que utilizan o museo como unha ferramenta tamén, non? Esquecín tamén falar de exposiciones temporais que complementan a permanente e que noutros casos nos descubren mundos moi diversos porque está moi ligado ao coleccionismo privado e que cada vez facemos menos máis longas no tempo porque é imposible atender ao montarse desa exposición, a documentación desa exposición e, sobre todo, aos gastos derivados desa exposición. Despois tamén temos actividades especiais que son aquelas que facemos dunha maneira gamificada, lúdica, para atraer un público que xa coñece o museo, un público sobre todo infanto-juvenil, para atraer o público que xa coñece o museo, xa viu a exposición permanente, xa viu a temporal, xa estivo en varias ocasións, e descubre o museo de outra maneira, atinxindo unha peza determinada, unha sala determinada, a través de xincanas que resolven acertixos, que van cubrindo etapas e demais, e que son interesantes porque realmente tentamos que non perdan a esencia do que somos, non? Porque tamén temos ese problema, non? Cal é a nosa esencia, non descontextualizar o que facemos, porque senón perdemos o obxectivo que é comunicar os contidos que nos representamos. Temos unha proposta moi interesante tamén que son os obradoiros emerxentes, que se concibiron como estruturas inacabadas nas que convidar a diversos colectivos, asociacións de mulleres por un caso, asociación de inmigrantes por outro, diferentes colectivos a formar parte deses talleres, deses obradoiros e contribuir ao seu desenvolvemento. Pois o taller de sororidade, pois fan algún tipo de visita a salas especialmente afíns a ese tema e despois teñen postas en común, fan obradoiros de cianotipia, tamén misturamos un poquinho diferentes disciplinas, incluso arte contemporánea. Tamén temos que prestar atención ás programacións especiais e conmemorativas, o Día de Letras Galegas, o Día Internacional dos Museos, as Noites Brancas en Vigo, que digamos que son un xeito de chegar a xente que non visita habitualmente museos e que chegan porque é unha noite de verán que está moi boa e ven o museo, estamos todo o ano, estamos abertos, benvidos igual, este é o que facemos, este é o que temos, e realmente todo o noso traballo vai encamiñado ao público. Entón, a pregunta última, a reflexión última é
museos, por unha parte, que están en museos de coleccións visitables, non quero deixar a nadie atrás, que teñen que estar atentos ao que a sociedade lles demanda, sen perder o obxectivo que nos é propio, con respecto a museos para quen? Para todo o mundo. Un museo para estar, non só para visitar, no que nos sexamos unha ferramenta e que todos podamos construir coñecemento. E moitas grazas. Muito obrigada, Isabel, por trazer-nos esta tua experiência tão enriquecedora e disseste bem, usando as palavras agora do Papa Francisco, um museu para todos, todos, todos. Muitas graças. Passo então a palavra à Rosa Maria Carvalho. Bom, tinha-me dado esta indicação, é outra pessoa que está presente, vem do Museu da Escola e da Infância de Pobra de Tribes, não disse bem. É um museu de escola e de infância que resgata a experiência escolar do passado, sobretudo os materiais que estão relacionados com esta temática, para se fazer refletir sobre o presente. Quer contar-nos então essa história? Obrigada. Gracias. Bueno, moitas gracias ao Museo do Pobo Galego polo convite e por estas reflexións que eu creo que son moi necesarias. No noso caso, o Museo da Escola de Infancia de Tribes é un museo municipal, pertence ao Concello e está xestionado e mantido polo propio Concello, pola propia administración local. Botamos en falta tamén o que decía Xosé Carlos nas súas reflexións iniciais, non? A axuda de outras administracións supramunicipais, xa non só no ámbito económico de mantemento do museo e demais, sino na guía de como afrontar e como seguir e como innovar, non? Para que a xente se poda chegar a él. O noso museo ten unha peculiaridade que eu como tribesa me parece fermosa e é que é o Museo da Escola de Infancia doado por un mestre e que se ubica nun edificio de Santa Leonor, que foi unha antigua escola da vila do Pobo. Foi un edificio doado por unha familia de ali do Pobo, unha familia con recursos económicos que destinaron ese edificio para que as xentes de Tribes e de toda a comarca se poidesen formar, poidesen estudiar. E ali por onde pasamos a práctica totalidade das tribesas para comenzar a nosa formación académica. Hoxe ese edificio está destinado a un centro cultural vivo. Aí se ubica este museo, o Museo da Escola de Infancia, pero temos tamén un centro de interpretación que non deixa de ser tamén un museo etnográfico, porque é un percorrido con materiais vivos da historia do pobo, de como naceu Tribes, e nos vai contando a través dun paseo polas distintas estancias dese edificio pois as figuras máis senlleiras ou as cousas máis importantes da cultura do noso pobo, dende o entroido, as centrais hidroeléctricas, os embalses que tanto traballo diron na nosa contorna e ata a estación de montaña de Manzaneda. No mesmo edificio temos tamén unha sala de exposicións, unha non permanente na que habitualmente facemos exposicións de todo tipo, dende pintura a exposicións itinerantes de distintas temáticas de xente do pobo que se dedica ás artes, tanto plásticas como gráficas, fotografía, etc., como de todo aquel que se brinda a participar e a colaborar con nós e outras colaboracións que nos pedimos. Por exemplo, temos periódicamente exposicións da Fundación Abanca ali. E conto toda esta historia porque o primeiro museo
que ali temos que é o Museo da Escola e da Infancia e que foi doado por Xulio Vázquez, por este mestre que era de raíces tribestas e que nel podemos encontrar unha recreación casi milimétrica do que era pois unha escola do rural de finais do século XIX, principios do século XX. Ali podemos encontrar pois dende as típicas mariquitas recortables ata os zapatiños dos nenos e as nenas que iban á escola, os pupitres de madeira, as propias pizarras onde os mestres impartían as clases, a docencia. Atopamos tamén figuras, as tablas de multiplicar, é dicir, todo, absolutamente todo o material que podía haber nunha escola naquelas épocas, ali se mostra exposto, algúns en vitrinas e outros, pois, como comentaba o compañeiro, non? Sin cubrir. Nos, si temos persoal destinado a todo que os horarios do propio museo, porque no mesmo edificio que está ubicado o museo temos tamén a Oficina de Turismo do Concello e a Biblioteca Municipal. Todo está interconectado e iso nos permite pois ter persoal durante todos os días, prácticamente todos os días do ano e cun horario fixo para poder atender todas estas visitas, non? Quen ven a ver este museo? Primeiro, as comunidades escolares da vila e de toda a contorna e non remata aí, non? Moitas visitas temos de distintos centros escolares da provincia de Ourense, tamén das universidades de Vigo e de Santiago, que nos visitan asiduamente, e logo, pois, todo aquel que ven a facer turismo a nosa zona, é dicir, todo aquel visitante que se achega á oficina de turismo, o primeiro que ve e o primeiro que visita non é o Museo da Escola e da Infancia. E este museo, pois, foi crecendo co tempo. Agora mesmo non queremos cambiar a denominación porque naceu así, nos parece precioso, ademais, porque é unha doación, como vos decía, de Xulio Vázquez, un mestre que era de Tribes e moi querido e moi apreciado por todos, amigo persoal meu, pero é certo que as xentes da comarca e as xentes da vila que no seu día se foron ou xente que ten raíces no pobo vai facendo pouco a pouco doacións que fan crecer o que é este centro cultural. Actualmente, pois, albergamos unha exposición permanente de pintura de Bacaflor. Era un pintor peruano dos anos arredor dos 1860 e pico, non recordo agora mesmo o ano no que naceu en Perú. Formouse en Belas Artes, estivo influenciado por grandes pintores do momento e el rematou fallecendo en París. Ten familia en Tribes e esa familia fixo unha doación moi importante ao Concello de distintas obras pictóricas deste importante retratista e que o temos tamén ali non mezclado, sino noutra sala do mesmo edificio como unha exposición de pintura permanente. E, este mesmo ano recibimos tamén unha doación que incorporamos ao mesmo edificio cultural dun piano e unhas partituras e unha batuta do mestre Ricardo Cartier, que fora o director de distintas bandas de música, a banda de música da cidade de Ourense, estivo aquí en Santiago tamén, na Coruña, e que formou un cuarteto musical, que era o cuarteto musical dos 30 de Tribes, o primeiro cuarteto en tocar en partitura en todo Galicia,
e que, bueno, a súa familia pois nos fixo unha doación de distintas partituras de Ricardo e que tocaron os nosos gaiteiros máis senlleiros, non? Da vila, e o seu piano, que actualmente temos exposto tamén ali, co cual, bueno, pois contamos cun centro cultural moi vivo, que recibe moitísimos visitantes e que o que nos máis botamos en falta non é unha guía, unha especialización, porque se é certo que dende o Concello, bueno, pois temos persoal técnico formado en turismo, nos falta a rama de especialistas en pintura, especialistas en antropoloxía, especialistas en musicoloxía, tamén para poder explicar de maneira moi exacta, porque creo que é moi importante, non só expor, sino saber transmitir, saber contar a importancia do legado que ali temos e que hai en todos os sitios, non? E para eso, pois, sí que nos falta esa guía, non? Para quen está aberto este museo? Bueno, creo que o fun contando máis ou menos ao longo da miña exposición. En realidad, primeiro, para todos os triveses e trivesas, porque nace da vontade dun home, do pobo, que decide doar toda a súa exposición, que ademais bueno, pois é un home que a súa familia todavía conserva a súa casa natal no pobo, e que é outro verdadeiro museo, este sí privado, pero que a familia o ensina de maneira totalmente altruista e con todo o cariño do mundo cada vez que veñen, que soe ser soamente no verán. É un museo, o teño que decir, moito máis rico e máis completo co que nós temos no Concello. Na súa casa podese atopar pezas de todo tipo, de pintura, escultura, pezas religiosas, moitísimas pezas religiosas, aunque Xulio era un home profundamente ateo, unha contradición o contan, non, os seus sobriños e o contan os seus familiares, que é moi curioso como pois el recolle pois imaxes de santos, de virxes, de cristos en toda a súa casa, e tamén moitísima, o sea, unha biblioteca moi amplia con exemplares de gran valor. Eu creo que ese é o gran museo do noso pobo, o gran museo descoñecido do noso pobo, que é unha vivenda particular, pero que, dende logo, non resta valor, non, ao que dende o Concello pois tratamos de promocionar. Nos, bueno, para ir acercando este museo aos novos tempos e do xeito que está integrado, non, que vos acabo de intentar resumir un pouco, pois o que fixemos foi agora mesmo estamos nun proceso de tentar digitalizar, non, todo o que ali hai para poder recollelo, que se algún día hai algún deterioro polo que sexa, que esperemos que non, porque é un edificio que se mantén ben, non, pois que toda esta memoria de que conta, non, da historia do noso pobo non se perda. E, bueno, pois por outro lado, que temos ali a oficina de turismo non da vila tamén, que está totalmente interconectada, pois vimos acadar hai uns anos a Q de calidade turística, que non deixa de ser outro reclamo tamén para moitos visitantes, para moitos curiosos que se achegan a ver, non, este museo, o centro de interpretación, as exposicións permanentes itinerantes que ali facemos, e logo a vida social que xira en torno a él. Moitos coloquios, moitas charlas, presentacións de libros, incluso contacontos para os nenos pequenos se fan ali, no berce deste museo, porque entendemos que é algo no que hai que tamén vivir e no que hai que tamén compartir pois estas actividades máis modernas ou obradoiros de distinto tipo, non?
co que é unha exposición que non debemos perder de vista, pero que temos que convivir con ela. Nada máis e moitas gracias. Muito obrigada aos quatro, ao João, Secundino, Isabel e Patrícia. Quero agradecer-vos por trazerem aqui a vossa experiência, quero agradecer também a todos os presentes. Seguiremos um debate, não sei se vamos fazer um intervalo ou se o debate é já a seguir. Bem, se me permites, sí, agora o debate vamos remitir á próxima reunión xa en grupos. Daquela vos convido a tomar un breve café e depois formamos coas persoas que moderastes as tres mesas, os participantes nelas e os translatores correspondentes, imos facer tres grupos. Un de debate, un deles aquí no local, outro no local de enfrente, que tenedes que levar as cadeiras, e o terceiro, se me acompañades, arriba nas dependencias administrativas e técnicas. Neses grupos pode participar todos os presentes, naturalmente, non só os participantes nas mesas, porque se trata de ter un debate aberto sobre unha serie de ítems, de asuntos, de propostas que a primeira relatora, Fátima Braña, elaborou, e podermos sacar alguma conclusión. Teño aquí o guión, se vos darei máis, para logo, en conxunto, tratar de sacar factor común e sair deste encontro con algunhas ideas útiles para todos. Então, também quero agradecer mais uma vez o convite que me foi feito pelo Museu do Povo Galego, dizer que desde Portugal posso dizer-vos que as preocupações são praticamente as mesmas. Quando deixar de haver preocupações, falta de recursos, deixará de haver congressos, deixará de haver encontros sobre museologia. Estes encontros são precisamente para isso mesmo, para falar das nossas experiências, das nossas preocupações, ter consciência de que elas existem e trabalhar para que as mesmas possam ser minimizadas. É para isso que estamos aqui, para refletir sobre o trabalho dos museus, sobre o trabalho dos museus locais, que é fundamental, como já disse, no âmbito local e no âmbito nacional de cada país. E obrigada pela iniciativa e também o Museu da Terra de Miranda estará disponível para qualquer colaboração em rede. Obrigada. Então fazemos um intervalo e depois...
Ben? Bo día de novo. Volvemos a estar tamén que as persoas que nos escoitan ca grabación online desta sesión. Así que benvidos e benvidas de novo. Vamos a proceder a facer un resumen das conclusións e presentar as conclusións destas sesións de traballo do Coloquio Galego de Museos Locais. Como a organización das sesións se fixo ao redor de 3 grupos que debateron por separado en un primeiro momento os elementos que estaban propostos como fundamentales dos que se trataron nas sesións de onte e a anterior de hoxe mesmo, pois a presentación, en principio, vaise facer tamén por grupos. Vamos a ter un representante de cada un dos grupos de traballo que nos vai a contar do modo máis conciso posible que acordaron. Cando querades. Moitas grazas. Eu, se vos parece, facemos a orde das mesas de debate a correspondente dos relatorios que estamos aquí presentes as 3 persoas que fixemos relatorios no coloquio. Como, neste caso, como ben decía a presidenta do Padroado do Museo do Pobo Galego, en representación do grupo de debate que artellamos hai un intre. Entón, neste caso, no meu grupo estaba Xurxo, Cristina, Laurens, César, que está por aí, e Aurelia, eu mesma. Cuestións que nos pareceron de síntese importantes para ter en conta, a cuestión de como afrontar as funcións que se encargan aos museos, a diversidade e a amplitude que supón a nova definición, xa non tan nova, pero de 2022 do ICOM e que tamén recolle a legislación galega. Por outra parte, a demandas de actividades ou esa cada vez máis presión por actividades, tamén lle decía ás miñas compañeiras e compañeiros de grupo que, por favor, me corrixan e aumenten e maticen o que consideren das miñas palabras, que esa demanda cada vez maior de facer cada vez máis actividades, por un lado, é moi positivo e está moi ben, pero cando hai persoas que traballan esas xornadas e esas forzas teñen unos límites obvios que deben ser respetados. E, por outro lado, hai o aporte voluntario, pero o voluntarismo debe canalizarse cara dentro da profesionalización e respetarse tamén a profesión e as profesionais que as desenvolven. Entón, ao final, o que levamos é a chegar ao que se está demandando, que é a cuestión de ter máis recursos, para ter máis persoal, pero tamén para un financiamento máis estable e escapar da precariedade na medida da posibilidade, que é algo que é común a casi todos os museos, e decíamos, ainda que haxa persoal a tempo completo e estable, pois ainda así, polo xeral, hai xornadas moito máis longas, hai actividades fora de horario e todo iso se cubre con vontade do propio persoal contratado. O sea que a vontade coexiste coa profesional e coa estabilidade. Aprecia tamén o museo, como decía Aurelia moitas veces, isto é un pouco de terapia, no sentido de que estamos falando dos nosos problemas, sacalos a luz, sempre é interesante, e tamén chegar a acordos, por suposto, pero tamén falábamos de que o museo nun momento dado pode ser ese lugar onde encontramos certa paz do día a día, ou que nos axuda a continuidade e que soporta as nosas propias terapias persoais ou as nosas necesidades persoais nun momento dado. E, falábamos de que tamén esta precariedade e este voluntariado deberían ou podían ter como opción, e isto xa se falou antes, pero recollémonos como conclusión, sería fornecer redes de traballo en conxunto e de coñecemento. E para iso a proposta que tiñamos no grupo era de continuar con estos espazos de reunión e continuar con estas xornadas, e para iso pensábamos que o Museo do Pobo é o centro que
sería bo que nos acollera e nos dera outra vez este tempo, este espazo, e agradecer tamén a súa función como anfitrión e posibilitador como centro sintetizador nesta ocasión para este coloquio que para nós ten sido fructífero e de moito interés. E non sei se as compañeiras e compañeiros queren comentar algo máis da mesa ou do grupo. Se non, xa... Pois grazas pola visión, grupo, Xerardo. Ten. Paso este así. Creo que se escoita, non? Sin micro, non, polos de streaming. Ben, bon día novamente. Ben, no noso grupo, temos un grupo aí de machos. Felipe, Arias, Xosé Manuel González Reboredo, Lois Ladra e máis eu, pero bueno, sin que sirva de precedente que a identidade de xénero e a crise da masculinidade e as novas masculinidades tamén estaban aí. Unha das primeiras da primeira parte do diálogo, corríxame despois se me engano, é a necesidade, un pouco comentaba Fátima, que sentimos de continuar estes espacios, a construir estes espacios de diálogo e de encontro, non só para facer terapia, sino incluso para facer propostas, para tecer rede, para tecer vimbios e cestos entre todos nós e negociar as diferencias, incluso as discordancias, dunha forma de recoñecernos os uns aos outros. Creo que se falaba, polo menos se interpretei desta forma. E despois falamos, creo que os catro, moito a volta das necesidades dunhas novas políticas da cultura, do patrimonio e dos museos, no caso de Galicia, a diferentes niveles, local, regional, provincial, entre aspas, con todo o debate, e autonómico, incluso estatal, non falamos tanto do internacional. E dentro desas políticas, se falamos da necesidade de estrategias de desenvolvemento xurídico, político, administrativo, como convenios, recoñecer que os museos, estes museos pequenos, teñen unha función social ou funcións sociais moi importantes, son ancoraxes da sociedade civil, son instrumentos de cohesión comunitaria e de solidaridade social primaria. Tamén recoñecemos a necesidade de máis cooperación entre eles, colocamos varios exemplos que nos levan a superar os localismos. Falamos un pouco de como as mancomunidades se construían ou non, como se iba máis alén da localidade, non? Falamos de varios exemplos de redes e das diferencias, non? Tamén dentro de Galicia, entre Lugo, Ourense, exemplos de redes que hai en algúns casos e porque en uns lugares funciona e en outros non tamén, non? Esa idea das bandas, das guerrillas, dos museos e o electoralismo. Permítame que Felipe, nunha frase que dixo que me parece moi reveladora, pois el correxirarme, traspasar ou ir facendo, non vai facendo a necesidade de unha articulación normativa, xurídico-administrativa tamén máis áxil. Falamos un pouco do decreto regulador de museos que falta, o sea, hai unha lei de museos do 2021, pero falta un decreto regulador que avancione desa. Tamén falamos un pouco das vellas e das novas funcións de museos e tivemos un diálogo, creo que moi rico, sobre como os museos deben cumplir as vellas funcións tradicionais, pero para as novas necesitan recursos, necesitan personal, algo que todos nós estamos a falar, creo que para convencidos, desta idea de que necesitamos tamén recursos e que os recursos públicos serían a fonte de financiamento. Eu personalmente podría indicar outras vías. Falamos tamén xa vou acabando, dos centros de interpretación e da súa equiparación a museos e como iso está na Lei Galega de Museos e como, de certa forma, é unha especie de trampa, así como a cultura parece que é algo aínda secundaria, que é un gasto, como se pensaba nos anos 70 en moitos contextos, sino unha inversión en capital social, en educativo, en desenvolvemento comunitario, en saúde comunitaria pública. Parece que se venta. Outra das cuestións que abordamos un pouco por alto é nas políticas culturais moi orientadas ao espectáculo, á espectacularización, 140 millóns para o Xacobeo, todo é Xacobeo, pero para os grandes Taylor Swift, tal, que se gastan moitos millóns de euros e nos calculamos que para 50, 60 plazas de facultativos de museos costaría 3 millóns de euros por ano. É dicir, unha plaza de un profesional dun museo para cada un dos aproximadamente que hai en Galicia, que son a volta de 60, segundo o censo
que fixo Samuel González Reboredo, serían 3 millóns de pesetas. De que estamos falando? Todo o mundo, máis ou menos, políticos entenderían disto. Pero, aparte das políticas de financiamento, e xa vou acabando, tamén falamos da importancia de racionalizar o funcionamento, de actualizar a normativa con maior axilidade e de establecer prioridades políticas con unha vocación territorial e social en función tamén das necesidades sociais de cada territorio, microterritorio, e máis alén das modas, facer políticas e prioridades políticas que potenciasen a función de proximidade do Museo de Cerca, que se falaba, este é o Museo de Cerca, e como eses museos, os museos que están aquí, necesitan moitas veces máis cuidado, ten máis necesidades que outros museos como os provinciais ou museos nacionais que teñen unha estrutura xa máis consolidada, etc. E sin chorar demasiado, isto non é chorar, isto xa o digo os meus colegas de grupo que me corrixan, pero sí que sentimos que está máis que justificada a función social e cultural destes museos, algúns deles con museos especiais, con intereses especiais, e reforzar un pouco non só esas necesidades, como tamén non estamos a pedir favores, sino que estamos a cumplir, ou están a cumplir, unha función social importante que é tecer comunidade, sociedade, lazos e sentido, como falábamos onte. Desculpadade que me estendín, non sei se me queren os meus colegas aumentar ou matizar algo, non? Traductor, disculpen. Sí, insistía Felipe, e creo que como un grande acerto, na idea de non facer políticas avulsas e de palpite, sino políticas de convenio, con funcións e responsabilidades. Eu diría que, sintetizando, disculpad a traducción, de convenios responsables e corresponsables entre a administración, con diñeiros de todos nós, públicos, con unha función pública que cumplan, porque hai moitos museos nese sentido que son da sociedade civil, que son diferentes formas de xestión en propiedade, pero que sí que cumplen unha función social. En ese sentido, os convenios propón Felipe, eu creo que con moi bon acerto e moita... Convenios de dúas partes, corresponsable. Non é unha subvención de tome fagoste isto, non. Teñen que ter unha xuntanza de intereses por as dúas partes, por eso se chama convenio. Aurelia, levanta a man. Sí, moitas grazas, Aurelia. Comentabas, a ver se collín, é verdade que falamos da necesaria descentralización, de que o que se falaba noutro grupo de a importancia dos museos locais como esa base de cidadanía e de comunidade e que puideran, digamos, traballar, porque ao final é unha democratización do acceso
da cultura e, por outro lado, de reivindicación das propias pautas sobre outras máis digamos, máis visibles e que pasan desapercibidas, e a importancia de valorización e visibilización do espazo rural ou do medio rural, como indicabas ti. Perfecto. Ben, terceiro grupo, entón. Sí, que vai pouco a pouco, vai devagar. Bueno, eu, primeiro de dicir, na xuntanza esta breve que mantivemos, estaba a moderada da mesa, a directora do Museo de Terras de Miranda, Celina Pinto, estaban os representantes dos 4 centros que participaron na mesa redonda, a Fundación Liste de Vigo, o Museo da Capela, o Museo de Fonsagrada, e o de Escola de Infancia de Tribes, pois tamén estaba a directora da Casa Museo Curros Enríquez, da Fundación Curros Enríquez de Celanova, e tres persoas máis que non lle escollín o nome, se queren decilo, que o digan. Bueno, vou comentar na máis brevemente aquilo que é adicional ao que xa se dixo, porque xa moitas cousas das que xa dixeron tanto Fátima como Xerardo da súa, digamos, da xuntanza que mantiveron, tamén se plantexaron na reunión do noso grupo, e nas que coincidimos xa non temos nada máis que engadir, máis que asumir que tamén estamos nesa onda. Fixemos un pouco de fincapé na idea da asistencia, a necesidade de asistencia das administracións públicas con competencia nestas materias de patrimonio cultural e museos, non solamente desde a perspectiva que sacaba máis agora de Felipe Xerardo, de precisar dunha asistencia mediante contratos programa, por decirlo así, de convenios e iso, que tamén, senón tamén de que depois houbera unha asistencia de tipo técnico, científico-técnica asesora para moitos museos que non poden, digamos, aportar digamos, masa crítica humana para eso, entonces que eso había que tamén incluirlo en ese asunto. Despois un pouco tamén, bueno, Molina, o presidente do Museo da Fonsagrada, facía un pouco a pregunta como estas demandas e tal non estaban aínda en marcha por parte da administración competente ou con competencias, porque competente parece que é confuso, ou polo menos é unha especie de polisemia sospeitosa, non? Entonces, con competencias en materia de patrimonio cultural, porque non estaba, porque precisamente leu na xuntanza a lei do ano 21, hai 4 anos, en que fala eso de asistir técnica, con asesoría aos centros e tal, e preguntábase, onde está eso? Pois, bueno, por eso insistir en eso. E pois tamén preguntámonos, aproveitando que estaba connosco Celina Pinto, a directora do Museo de Terras de Miranda, preguntámonos como, tantos que temos un certo coñecemento do mundo portugués e iso, como outras persoas que teñen menos, pero que tamén coñecen algo do tema, preguntámonos todos por que en Portugal se deron significativos avances e adiantos en moitos temas que aquí estamos aínda, digamos, moito máis, se non atrasados, eu diría que conxelados, non? E entonces falábamos un pouco desa tradición portuguesa do municipalismo e da potencia de unha concepción autártica poderosa, e eu comentáballes que a mí me sorprendía nos anos 80 e 90, cando iba moito a Portugal, e unha etapa que estuve colaborando moito co Minón, o Movimento Internacional da Museoloxía, de que calquer vereador ou
concelleiro, traducido a nosa terminoloxía, como presidente da Cámara, ou eso, naqueles congresos, naqueles actos de museoloxía e autarquías que se facían en Portugal naqueles anos, moi interesantes, por certo, que cando daba o discurso inaugural, o protocolario e tal, controlaba a xerga e o léxico, digamos, tanto das disciplinas vinculadas aos museos, da arqueoloxía, da antropoloxía, eso como museolóxicas. Entón, falaba de museoloxía, de museografía, con unha destreza e unha familiaridade que, claro, eu quedaba cos ollos a cadros. Estou falando de aí 30 anos, non? E entón comentaba eu que tamén aí eso explica moitas cousas, non? Esa especie de vínculo e despois do tema de como foron intermediadas aquí as axudas dos fondos europeos, os FEDER, os PRODER, os LEADER, que non precisamente foron para este campo, para este ámbito, boa parte deles, porque os mecanismos de intermediación entre as tres administracións, a central, a autonómica e a local, non foron, digamos, mecanismos de intermediación, vamos a chamarlle discretamente, solventes, que parece que é unha palabra un pouco máis respetuosa, pero en outros casos podemos decirlo tamén claramente si foron clientelares ou casi caciquís, non? E eso explica da maneira eso. E entonces pues tamén, bueno, insistíamos en eso. E finalmente unha cousa que tamén plantexamos e aí Celina Pinto tivo unha intervención moi concreta, que era a idea de, digamos, de para quen son os museos, non? Primeiro para a comunidade próxima do entorno do museo, despois para os visitantes foráneos e tal, tamén, lóxicamente, incluídos a visita canalizada polos fluxos turísticos, e ela engadía en eso, que creo que é unha puntualización importante, que eso implica tamén que cada museo e os responsables de cada museo fagan unha reflexión sobre o seu propio territorio e a súa propia poboación para establecer como se poden construir esas relacións e eses vínculos. E creo que esa puntualización, se Celina quere puntualizar algo máis, cedolle a palabra, pero insistía en que eso se debía contemplar porque él entendía e os que estábamos con ela parecíanos ben que era unha apreciación que pode ser entendida facilmente, pero que é necesario a veces facer fincapé e incidir nela. E polo demais coincidimos co que se plantexou nas outras dúas xuntanzas. Queredes facer algunha consideración ou algo? Pois mirade, para pechar isto, para pechar estas jornadas e para pechar estas conclusións, se vos parece, en primeiro lugar, decirvos moitas gracias no nome do Museo do Pobo Galego por ter vido. Segundo, que este museo se compromete a estar a dispor de xustamente todos estes aspectos que estamos falando e para ser operativos. As cousas non só se din, senón que se fan. Se vos parece e tedes interese, non fai falta un testamento nin ben redactado. Se nos mandades as vosas notas, xuntámolas cas nosas e vos enviamos a todas e a todos os inscritos unha especie de conclusións escritas que vai a servirnos, ademais, para constituirnos en un grupo de contacto que pode ser ben interesante para empezar a facer outras cousas. Nos comprometemos a escribilo. Por suposto. Mira, unha das cousas que se pode, por razóns distintas, ás veces, por razóns distintas, sí, sí.
creo... Pois me parece correcto e moitas veces por razóns distintas. A xente maior é moi desconfiada. Bueno, moitas, sí, pois me parece. Non balborda nada. Ahora se pode seguir balbordando tomando un viño antes de comer ou directamente comendo e disfrutando. Si me mandades as cousas, a donde as tedes que mandar? O mesmo enderezo de apuntarse, directamente, sin problema, presidencia@museodopobo.gal. Vale? Eu me encargo de traballar con eles, os que están máis aquí, para enviar o resumen conxunto, non? Mandarvos a todos eso e, sobre todo, que todos quedemos en unha lista de correo común que pode servir para moitas máis cousas. Sí, pois me parece perfecto, vale? No, bueno, aí ademais ao Consello de Cultura Galega e ao Consello de Museos hai que mandarllo porque foron, digamos, copartícipes Son coorganizadores, vale? Pois, hasta outra, señoras, hasta outra, señores.